E onde non houbo dupla xornada foi na preferente, aínda que o partido entre Lalín e Cidade de Ribeira estaba estipulado para o xoves santo, a Federación decidiu finalmente adialo ante a imposibilidade dos locais ao presentar a baixa médica de 17 xogadores. O partido do domingo selouse cun empate a 2 ante o Órdenes que os afasta do soño do playoff. No balea entre Cidade de Ribeira e Lalín. Non é novidosa a mala relación entre ambos equipos logo dos enfrontamentos nos últimos anos e o encontro correspondente á xornada 19 protagoniza agora un novo capítulo entre Barbanzáns e Dezanos. O xoves santo era o día no que estaba fixado o partido entre Lalín e Cidade de Ribeira da xornada 19, adiado por mor do temporal no mes de xaneiro. Os locais escolleron ás 12 da mañá como a hora na que se debía disputar, algo que non gustou en Ribeira e polo que se solicitou o cambio de hora. Ante a negativa dos locais e da Federación para atender as súas peticións, o Cidade de Ribeira presentou ata 17 partes de lesións dos seus xogadores. O non dispor de suficientes fichas do primeiro equipo, a Futgal optou como medida extrema volver a pospoñer o encontro. Unha decisión que volve crispar os ánimos en Lalín e que prende a mecha da disconformidade para un dos encontros máis quentes da temporada. O partido que si tiveron que xogar os futbolistas do Cidade de Ribeira foi o do domingo ante o Órdenes. Un empate a 2 que os afasta un pouco máis do seu soño de disputar a fase de ascenso á terceira Real Federación. Non puideron comezar peor, xa que a media hora perdían por 0-2. A resposta local non tardou en chegar e no 34 recortaron distancias cun gol de Nando. O paso por vestiario serviu aos de Ribeira para armarse de valor e deixar de lado as polémicas dos días anteriores. Buscaron de todos os xeitos o tanto do empate, que acabaría chegando no 80. Un gol de Aguado que permite ao Cidade rascar un punto e deixalos con 47 na sétima posición. O playoff está a unha distancia de 6 puntos. Os ribeirenses quedanlles por diante 4 partidos, un máis que a Santirso, equipo que marca a entrada á fase, e os mesmos que o Lalín, máximo rival, dentro e fora do campo.